Ah, que hai que facer o making of agora? Mirámoste... Ah, pero é de verdade. Mirámoste a ti. Joder, Dios. Pero mira, Víctor fala moi ben. No, no, al revés. Non te vayas, séntate aí. Víctor, canto tempo hai que non facías nada que tivese Pois que mira, ver co slapstick? desde o ano 93 que fixemos a gran liquidación, Mofe Bef, a gran liquidación, ata hoxe sempre tive moitas ganas de facer algo nese estilo e que guai que nos deron tanto a Abelino. Estaba aquí Abelino hai un momento. Ah, está mexando alá. Ven agora. Pois tanto Abelino como a min tiñamos moitas ganas de traballar así. Xa normalmente traballamos nun espectáculo de comedia del arte que, como é comedia moi físico, pois ten bastante que ver con todo isto e, bueno, a verdad que nos divertimos moito facendo. E máis, eu faría máis cousas, penso e creo que comentábamos, verdad, Abelino? Sí. Pois comentábamoslo antes, que deberían facer unha serie como cando nós éramos pequenos e víamos a Chaplin e todos estes cortes de Chaplin. Ah, mira, xa chegou, de Buster Keaton, verdad? Oh, maravilla. Pois debían volver a poñer esas cousas pos nenos e facer series deste tipo, porque o slapstick é un xénero maravilloso e douche paso e vou mexar eu. Veña. É para os maiores, non só para os nenos. Este é un xénero que é universal, unifica familias, xera comunidades. É maravilloso, é a base da comedia, ademais para todo tipo de públicos, porque hai xente que son, por exemplo, os mudos, os xordos, poden ver este tipo de espectáculo. Sí, non sei o que dixeches, pero sí. Que estou de acordo con él, contigo.